A Xunta de Galicia fixo entrega a Deputación e a 4 mancomunidades da provincia de 6 máquinas preparadas para a prevención e a loita contra os incendios forestais. Esta cesión está enmarcada no convenio de colaboración asinado coa Deputación, que ten como obxectivo desenvolver actuacións conxuntas para manter e conservar as infraestructuras preventivas. Aparatos absolutamente novedosos, absolutamente útiles, e que van a ser, eu creo que decisivos nesta batalla que temos contra o lume, e nesta batalla que temos, nesta labor que temos de prevención, porque aquí hai moita prevención e non solamente extinción, que tamén hai, como se acaba de ver. E nos falta outra cousa que está en marcha e que é tan importante ou que fai que todo isto teña sentido, que é a formación que levamos a cabo no Centro de Formación de Toén. A conselleira de Medio Rural explicou que se trata de vehículos deseñados pola propia Dirección Xeral de Defensa do Monte e que poden realizar tanto traballos preventivos como de extinción. Unhas máquinas que se crearon ad hoc pensando nas necesidades de Galicia e nas necesidades do rural, non? Unhas máquinas polivalentes que van a servir sobre todo para prevención, que é pois a bandeira desta dirección, non? Traballar para ter un rural máis coidado, máis productivo, ese monte limpo, non? Son unhas máquinas que irán directamente ás mancomunidades e que servirán sobre todo para facer desbroces, unhas máquinas, pois como digo, de última tecnoloxía, tamén comprometidas co medio ambiente e coa sustentabilidade. Tamén ao abeiro deste convenio poránse en marcha 4 programas piloto para dotar dun total de 16 brigadas de prevención e extinción de incendios por 6 meses noutras tantas mancomunidades municipais. A SEMADE, en virtude deste protocolo, darase formación especializada ao persoal municipal e ás mancomunidades a través do Centro Integral de Loita contra o Lume de Toén.